En Alamela non son moitos veciños, pero todos teñen ganas de troula e de pasar tempo xuntos. A súa excusa para facelo tras a desaparición das súas festas é o Nadal, e a iluminación e decoración é algo que tomaron moi en serio. O artífice de todo foi Brais. Pues en principio la idea fue de Brais hace 3 años, que empezamos con la iniciativa de empezar a poner una casa con luces, una luz, dos luces, y llegamos a este momento que ya ves, está el pueblo todo iluminado. La gente colabora cada vez más está ilusionada, ves la cantidad de gente que el tiempo no nos acompañó, pero vino muchísima gente, estábamos anotados 107 personas. El primer año fue como, bueno, nos juntamos todos y que cada uno traiga algo para comer y para disfrutar. Y bueno, ya es el tercer año y cada vez parece que la gente se va animando más y más. O obxectivo que se marcaron é que todas as casas tiveran luz e cada un colaborou na medida do posible. Tiveron que botarlle unha man a algúns veciños, pero así de ben quedou. Bueno, A mí criticar moito que eu paro un pouco aquí, pero bueno, a mí gústame como teñen todo e como están organizando todo, a sorte de que me dixo, non sei, temos todo, bueno, todo o mundo colabora. Pouco, moito, cada un que pode. Que é bonito, que é a única maneira de reunirnos todo o pueblo. Porque antes tiñamos festa, agora non a temos. Espera, pero Non é viable. Esta é unha maneira de reunirse o pueblo, sí, hai moita xente nova, a xente maior queda moi pouco. A miña generación xa vai sendo dos que veñen detrás hai moi pouca. Así estamos. Celebrar e estar todos xuntos. Incluso hai quen veu de visita e non só para papar, tamén para desfrutar da paisaxe máxica que se debuxa a simple vista nesta aldea que se achega cada ano un pouco máis ao Polo Norte. Fenomenal, o sea que es cosa así deslumbrante, ¿no? Nuestra hija vive en la tercera casa, somos invitados. E ha decorado tamén ella. Sí, también decoró, también ha decorado un poquito. Dá alegría, verdad, venir Sí, e ver que el pueblo está así. Vimos todos os anos. Todos.